O Concello de Tordoia sitúase no centro da provincia da Coruña, en concreto na comarca de Ordes. Non existe consenso entre os estudosos respecto da orixe deste topónimo, pois mentres que hai quen considera que Tordoia estaría composto por Tudoróbriga, co significado de cidade dos turodos, Bascuas opina que é un derivado da raíz indoeuropea ter, refregar. No escudo do municipio atopamos os dous elementos característicos deste territorio, as árbores e a auga, ambos cunha presenza notable na toponimia. Atopamos numerosos lugares nomeados a partir de árbores, e en concreto do carballo, palabra que tería a súa orixe na raíz preromana carp, co significado de ramaxe. Temos Carballo Verde na parroquia de Castenda, onde tamén atopamos o carballal, que designaría un lugar no que abundan estas árbores. Cun significado idéntico, pero diferente sufixo, teríamos a Carballeira de Abaixo e a Carballeira de Arriba, lugares da parroquia de Viladabade. Hai outros topónimos relacionados cos carballos, se ven dunha maneira menos clara. En Cabaleiros atopamos un lugar denominado Carballadrade, un composto de carballa, a forma feminina empregada para facer referencia a exemplares de grande idade e desenvolvemento, é ederata, o participio do verbo latino ederare, é dicir, cubrir de edra. Tamén Reboredo, na parroquia de Santaia, se relaciona con estas árbores, só que no canto de tomar a raíz prerromana, toma a raíz latina robore, e o sufixo etum, que lle engade o matiz colectivo similar ao que vemos en carballal e carballeira. O segundo elemento representado no escudo que se menciona é a auga. Atravesan Tordoia numerosas correntes de auga, se ven as máis destacables son o río Lengüelle e o Dubra. En canto ao primeiro, é difícil coñecer a súa etimoloxía, se ven algunhas hipóteses apuntan a que sexa un diminutivo de lacuna, é dicir, lagoa. Respecto do Dubra, este nace na parroquia de Anxeriz e pode relacionarse co termo céltico Dubro, que significa auga ou río. Alén das correntes, tamén hai topónimos en Tordoia relacionados coa auga, como Fontán, en Viladabade, do latín Fontanus, que fai referencia a un manancial. As Fontaíñas, en Bardaos, sería o diminutivo plural do latín Fontana, e outros, algo menos obvios, como Abongo, na parroquia de Leobalde, que, aínda que de etimoloxía escura, pode relacionarse coa raíz hidronímica indoeuropea haber, co significado de humedecer, mollar ou fluir.